momento pareceme estupendo que me pregunten en galego y estou encantado de la respuesta en galego y por supuesto xa fago penso que debería respetarse sobre todo por cando é para lectores ou ouvintes galegos, ¿no? Siempre falo en galego, na roda de prensa e nos bons partidos, nunca tuve ningún problema e a prensa o afecta perfectamente. Outra cousa é a prensa escrita como transmite a miña mensaxe, que en xeral pues, adoita non poñer en castelán. Nunca de primeiras hai ningún problema, mas ben é certo que sobre todo na prensa escrita a hora de recoller a noticia, pois se aparecen mesmo, en teoría, palabras textuais minhas, pois traducidas, sin, mesmo sin telo dito con antelación. No meu caso, que falo en galego, canto en galego e fago o meu traballo habitualmente en galego, non sinto que se respete esa lingua. Yo alguna vez pregunté, ¿yo esto por qué? A resposta sempre era a mesma. Claro, es que esto tamén lo lea xente de fuera. É un pouco tragicómico, non? Cómico porque te acabas rindo, pero é un pouco trágico tamén porque, bueno, ante todo, está o respeto, non? Parece unha falta de respeto non só co entrevistado, senón coa nosa cultura e coa nosa lingua, unha auténtica aldraxia. Ademais, non estou falando en romanés, nin en chinés, estou falando en galego. Chegar ao punto de ter que estar reclamando isto dá un pouco de vergonza, un pouco de coraxe, pero que pasa, non? Eu creo que xa tiñas que sair pois dos medios en sí, que ademais pois, ten tanta influencia pois, na xente, na cultura e todo, xa debería ser algo básico, non? Pero bueno, tamén o que pasa na rúa, non? Creo que nos medios de comunicación, bueno, non pasa outra cousa que non suceda en outros ámbitos. O que pasa é que, bueno, penso que deberían dar máis exemplo, non? De, bueno, de actuar en consecuencia cas cousas. Ahora, se actuar en consecuencia é como impor un idioma, pois, bueno, a mí pareceme incómodo. Porque o que non ten sentido, ou nos entendemos que non ten sentido, é, por exemplo, se che fa unha entrevista persoal que teñas que pedir que che reenvíen antes de que sea publicada. Non sei, eso sí que non entendemos que a liberdade de prensa hai que respetala, pero que eles tamén teñen que respetar o que nos decimos e o mensaxe que nos queremos transmitir. As declaracións deben de ser o máis literal posible. E no mundo xurídico, cambiar a veces unha verba, cambiar unha expresión, ou cambiar o modismo é precisamente deturpar, xa non o idioma, sino a veces o alcance xurídico de certas condutas delituosas. E xa non digo que transcriban a geada, eso sei o coño, pero polo menos que o respeten o máis posible. A frustración comeza cando o sentido do que ti querías decir ou do que ti querías transmitir cambia totalmente. Nunha sentenza, pois, razoaba que ese delito que era execrable que producía noxo, non? E en concreto, pois, houve unha locutora unha vez que dixo que delito que sí, que era execrable e que producía enojo. O sea, traducindo noxo por enojo. Traduciron o título dun disco meu, que era Estou vivindo no ceo, e falaban dun disco, podía poñer Eugenia xa de paso, non? Pero era Estou vivindo en el cielo. Unha cousa alucinante, non? Non ten moito sentido. Nos realmente non ya topamos sentido esa traducción, que non fai que gañe nada, nin que ninguén non poida ler o que pon ali, non? Unha mostra máis da anormalidade lingüística na que vivimos. A mí resultame sorprendente que, ademais, reciban subvencións por empregar a lingua galega e logo non se vexa ese uso por ningún lado. Afaise un a que este comportamento que se realiza de cote o que é unha garda. Entón, a sorpresa prodúcese cando respetan a túa lingua. As cabeceiras deciden en que lingua editan. Non sei dereito, son empresas privadas e fan e editan na lingua que les consideran. Pero eu creo que é responsabilidade dos e das xornalistas respetar a lingua na que falan as persoas as que se dirixen e que fan declaracións e que fan citas e que nutren esas informacións. Eu creo que é necesario respetalo porque é a máxima representación da obxectividade de que ti recolles o que textualmente esa persoa dixo. Gustaríame de cando se fai unha entrevista en galego ou unha rolda de prensa en galego se transmita así, como cho digo. Eduardo, solamente tedes que publicar como cho digo. Actúa como cho digo. Consume como cho digo.
Contao como cho digo. Como cho digo.